Moi boas, rapaces e rapazas. Queredes saber como foi a grabación de Meniños Cantores? Vaya, a pregunta sobra. Supoño que se non fose así non estaríades vendo este documental, verdade? A idea de facer un disco así ocorréusenos a un grupo de xente de Ponte nas Ondas, que é unha asociación de profesores de Galicia e Portugal, e Casa de Tolos, que é unha produtora audiovisual centrada na música. Como sempre se está a falar de Galicia e Portugal como de dúas culturas saídas dun tronco común, decidimos buscar no mundo da música esas semellanzas. Queremos saber como se absorbe a tradición por parte das novas xeracións e como estas a transforman para dar lugar á música do futuro. Pero claro, para iso precisamos contactar con xente que estea en contacto cos rapaces e a música, quen mellor que os profesores de música. Deste modo, puxémonos en contacto con profesores de 17 escolas de ambos lados da fronteira e arranxamos todos os detalles para poder levar a cabo o disco. Isto pode parecer moi complicado, pero grazas a internet puidemos manter un estreito contacto cos profesores, fixar as datas de grabación e escoller os temas que íamos gravar. Por onde comezar? Había moitas posibilidades, pero finalmente decidimos ir de norte a sur. A nosa primeira parada é a cidade de Vigo. Vigo está situada na máis meridional das rías galegas. Esta situación permítelle ter máis horas de sol e menos chuvia que a media galega. Esta bonanza climática atraeu os habitantes da cidade dende antigo, xa que a zona de Vigo leva sendo habitada dende a prehistoria. Consérvanse restos da cultura castrexa no Monte do Castro. Se ben Vigo é a maior urbe de Galicia, non faltan espazos verdes onde podemos deleitarnos con distintas especies vexetais e tamén animais. Vigo conta tamén con porto dende antigo, o que facilitou o intercambio comercial con outras cidades de España e do estranxeiro. Actualmente, o de Vigo é o porto comercial máis importante do noroeste da península. Mencionar tamén que é o fogar do Real Club Celta, un equipo histórico de fútbol galego. Despois do noso paseo por Vigo, imos xa para o noso destino do día, o CEIP O Pombal. Este colexio sitúase na parroquia de Lavadores, que agora forma parte do Concello de Vigo, pero durante 104 anos foi Concello de Seo. Imos dar unha volta polo barrio para estirar as pernas. Atopámonos ca igrexa de Santa Cristina, que foi construída a finais do século XII, e co mercado do Calvario, onde diariamente acoden os veciños da zona para facer as súas compras. Despois do paseíño, achegámonos ao colexio do Pombal. Aquí agárdannos os rapaces máis novos que imos atopar na nosa viaxe. Son do curso de primeiro de primaria, é dicir, duns 5 anos. Imos ver como vai o ensaio. Vaya, despois de escoitalos non podemos facer outra cousa que gravalos, así que lles propoñemos que veñan pro estudio. Mentres están a recoller as súas cousas, tampouco é cousa de deixar nada atrás, imos dar unha volta polo colexio. Así somos nós, gústanos pasear. O colexio está formado por 2 edificios. O máis vello deles data de 1945 e pertence ao estilo arquitectónico coñecido como barroco galego. Naturalmente, a medida que a poboación do barrio foi medrando, ampliáronse as instalacións do colexio e hoxe en día conta con outro edificio máis recente con aulas de informática, inglés, música, biblioteca... Unha vez recorrido o colexio, imos cara a Casa de Tolos para gravar os rapaces do Pombal. O pasalo regueiriño, dicenche que sí. O regueiro vai pasando, quedo me rindo.
Despois de gravarmos as voces das dúas cancións, preparamos rapidamente unha primeira versión para gravar tamén un videoclip. Como facemos un videoclip? Collemos esta primeira versión da canción, que aínda ten que medrar un pouquiño máis até incluírse no disco, e poñémola para que a poidan cantar mentres os gravamos en vídeo unhas cantas veces. E ale hop, un videoclip grabado. Despois de saltar, brincar e bailar pro vídeo, os rapaces están cansados, así que voltan para a casa. Tamén nos descansamos, pois mañá temos que afrontar un novo día de grabación e queremos estar plenos de forza. Unha nova xornada da nosa viaxe comeza. Seguimos en Vigo, pero hoxe imos até o barrio de Teis, o Colexio de San Salvador. Sitúase no outeiro do Sino e está construído sobre un castro romano. Unha vez chegamos, buscamos a aula de música e atopamos os rapaces en pleno ensaio. Parece que a preparación para gravar vai ben. Imos deixalos ensaiando. Deamos unha volta por Teis. Teis é o barrio máis nororiental de Vigo, limitando ca parroquia de Chapela no concello de Redondela. Preto do colexio está o Parque da Riouxa, no que podemos gozar dunha boa perspectiva da ría de Vigo. Cerca dali tamén se atopa o Alto da Guía, onde hai unha igrexa erixida na honra da Virxe das Neves. Dende sempre, Teis foi unha parroquia volcada no mar e alberga fábricas de conservas e pequenos estaleiros dende o século XIX. Agora que vimos un pouco como é o barrio e o colexio, e xa que os rapaces ensayaron as pezas, imos cara ao noso estudio e comeza a grabación. Esta grabación ten lugar no noso estudio, en Casa de Tolos, en Gondomar. As imaxes dos rapaces que vedes están tomadas na sala de grabación, que está separada do control. A sala de grabación é onde están os artistas, cantantes ou músicos, e máis os micrófonos, mentres que na sala de control están o técnico e máis todos os aparatos de grabación. Ademais, ambas salas están illadas acústicamente do exterior por dúas razóns. Primeiro, para que non entre barullo e poidamos gravar ben os instrumentos, e segundo, para non molestar os veciños con música todo o día. Despois da grabación do audio, gravamos o videoclip e os rapaces marchan de novo. Nós, mentres, arrombamos todos os aparatos para a seguinte grabación e preparámonos pro día de mañá. Comeza un novo día a procura dos meniños cantores. Unha vez preparados e dispostos todos para a viaxe, saímos, aínda que non imos moi lonxe. Hoxe imos ao CEIP Souto Donas. Este colexio está situado na parroquia de Donas, no concello de Gondomar, ollo, no Gondomar galego. Non só recibe nenos desta parroquia, senón que tamén acoden ás clases rapaces de Mañufe, Borreiros e San Cibrán. De camiño para ali atopamos a igrexa parroquial, que está situada a carón das ruínas dun antigo mosteiro de monxas benedictinas. De feito, foi este mosteiro que lle deu nome á parroquia, xa que adoitaban chamarlles as donas do mosteiro, as monxas. Reparade como a tradición oral dá lugar a un precioso topónimo. Parece que xa chegamos. Que cancións cantarán os rapaces de Donas? As veces
Agora xa escoitamos os temas que imos gravar. Cando estábamos dispostos a marchar sorprendeunos Mintes, un alumno do centro que nos quixo cantar unha canción na súa lingua natal. Hola, me llamo Montesino López Pereira. Quero cantar unha canción. Tariticaye bullet kitiko divani he taza taza ye buli buli amit korri divani he Está. Despois de velos ensaiar, pensamos que xa están preparados para a grabación. O estudio queda preto, así que imos dando un pequeno paseo. É un cambio agradable despois de 2 días pola cidade. Imos tentar que o fábrico que volto ao seu lugar. Se o queres coñecer, non nos... Vaia, como pasou hoxe o día? É normal que o tempo voe cando o pasas ben. Aínda que non teñen moitas ganas de marchar, os rapaces de Donas vanse, e nós decidimos descansar xa. O día pasou rápido, pero tamén foi moi intenso. Comeza unha nova xornada da nosa expedición. Hoxe o noso destino é Baiona. Concretamente o Centro Público Integrado de Covaterreña. Baiona é sinónimo de bo porto, algo que quedou demostrado cando foi a primeira cidade de toda Europa en recibir a noticia do descubrimento de América. Aquí chegou a carabela A Pinta, feito que os cidadáns recordan cada ano na festa da arribada. Ademais, dende 1993, hai unha réplica da famosa carabela amarrada no porto da vila. Dende sempre foi considerada unha praza de importancia estratéxica. Disto dan fe os seus numerosos asaltos e asedios. Para poder defender a vila destes ataques, construíuse o castelo de Monterreal, que data do século X. O castelo pasou a ser o lugar de residencia dos distintos gobernadores militares da zona. Hoxe converteuse en parador de turismo e mantén as 3 torres dende as que se vixiaba a fortaleza. Despois desta pequena volta por Baiona, na que tamén paseamos polo seu casco antigo, cas súas rúas estreitas e empedradas, decidimos ir para o colexio a ver que é o que nos teñen preparado neste día. Chegamos ao CPI Covaterreña. Aquí estudan 500 alumnos dende os 3 ata os 16 anos, xa que se imparte ensino infantil, primario e secundario. Dirixímonos directamente á aula de música onde nos esperan os alumnos, a ver que peza nos prepararon. Esta vez é un rap. Despois de ver como prepararon a canción, imos pro estudio a gravala. A canción é máis un videoclip, claro.
Rematamos a grabación. Os rapaces marchan e nós quedamos no estudio. Preparamos todo pro día seguinte e tomamos un cafeciño. Levamos xa 4 días de expedición e gravamos xa temas moi interesantes. Que nos agarda no camiño? Día 5 da expedición Meniños Cantores. Hoxe visitamos outro centro público integrado, o Manuel Suárez Marquier, no Rosal. O Rosal é un val situado preto da desembocadura do río Miño. Esta situación dota-o dun magnífico espazo natural. Puidemos observalo dende o mirador natural que hai no alto do campo do Couto. Este monte ten dúas vertentes, a do Picón e a do Folón, nas que están situados un total de 60 muíños en cascada. Os primeiros datan do século XVIII. De paso que dábamos unha voltiña por ali, decidimos subir tamén ao alto do Niño do Corvo, onde puidemos contemplar unha panorámica extraordinaria de todo o concello. Unha vez avistamos a escola, baixamos para ver que é o que nos espera no Rosal. Paga a pena gravar estes rapaces, pero antes quedounos algo pendente no concello do Rosal. Faláronos moi ben do viño, así que non podíamos marchar daqui sen pasearmos polas súas viñas. A cultura vinícola do Rosal vén de antigo, da época romana. Xa os romanos se referiron a esta terra como unha zona na que era doado cultivar o viño. Sería no medievo cando os monxes de Santa María de Oia introduciron as primeiras cepas de albariño na rexión. Actualmente as dúas variedades que se producen na comarca son o albariño e o rosal. Despois de coñecer un pouco mellor o concello, marchamos cos rapaces do Rosal a gravar as súas cancións. Vai de brazo dado vai co seu amor, darei media volta, darei si señor, darei outra media, cambiarei de amor, darei outra media, cambiarei de amor. Rematamos o día ca grabación do videoclip. Tanto os rapaces como a nós estamos cansos e decidimos descansar abondo para poder afrontar o día de mañá repletos de enerxía. Un novo día. Hoxe o sexto na nosa peculiar viaxe. Nesta xornada visitaremos o Instituto de Ensino Secundario de Tomiño. Tomiño é un concello situado na comarca do Baixo Miño. Forma parte do Val do Miño e limita con Portugal. Unha das características da comarca son os seus bosques, polos que tivemos a oportunidade de pasear e onde puidemos atopar uns petroglifos, debuxos feitos na rocha, realizados entre o segundo e o terceiro milenio antes de Cristo. Despois do paseo marchamos por Instituto de Tomiño. Alí escoitaremos as músicas que prepararon. Imos cara ao estudio. Agora gravaremos as pezas que os rapaces de Tomiño nos amosaron. Que pintan cadros en negro e verás as ondas do mar que veñen e van chorando contigo. Moi ben, xa están as pezas gravadas.
Así que nos imos preparar todo para gravar o videoclip. Hoxe imos gravalo empregando unha croma. Vexamos como se fai. Primeiro collemos unha tea azul que usaremos como fondo. Vedes esta rapaza? Está ela só adiante dunha tea azul. Non é moi entretido. Que vos parece se a levamos a unha carreira de coches? E se a levamos á Antártida? Para iso é pro que nos vale a tea azul, para eliminar o azul do vídeo e substituílo polo que nos queiramos. Por iso vedes que non leva roupa de cor azul, xa que se volvería transparente. Acabamos a grabación por hoxe, e despois de rombar o estudio e preparalo todo para mañá, imos descansar. Poñémonos en camiño de novo, hoxe cara a Tui. Xa levamos 7 días de expedición cos meniños cantores. Esta vez imos visitar o CEIP a Gándara de Guillarei. O centro data do ano 1978, aínda que as instalacións de educación infantil son anteriores, xa que Guillarei foi das primeiras parroquias de Tui que contou cunha escola. Cando chegamos, os rapaces xa están a ensaiar. Gústanos coñecer o lugar onde está situado o colexio sempre que imos visitar algún. Así que saímos dar unha volta por Guillarei. Guillarei débelle o seu nome aos suevos. Guilla significa bo gran, e rei refírese a que os campos da localidade pertencían a Bitiza, rei dos suevos, coa súa capital instalada en Pazos de Reis. Guillarei está situado moi cerca de Tui, entre os ríos Louro e Miño. No noso paseo temos oportunidade de ver a Ponte da Veiga, que foi construída polos romanos para unir as beiras do río Louro. Tamén pasamos pola igrexa de San Mamede, que foi construída no 1700 e reformada no século XIX. Temos a oportunidade de ver os muiños de Guillarei e o monumento dos mártires de Sobredo, en lembranza dun tráxico episodio da loita contra os foros por parte dos agricultores. E como temos que gravar, decidimos acabar co paseo antes de cansarnos demasiado. Aínda queda moito día por diante. Voltamos agora ao estudio para ver como se desenvolven alí os rapaces de Guillarei. A que veño ben o sabes, eu che direi a verdade, veño por pasala, oye, que cosa de mocidade. O camiño ben o sei, ben o vexo dende aquí, só eu quería levar unha rosa que hai aquí. O vídeo de hoxe foi impresionante. Todos os rapaces se disfrazaron para representar a regaifá. Despois de gravalo todo, que leva o seu tempo, despedímonos e preparamos todo para continuar viaxe. Abandonamos momentaneamente a beira do Miño e dirixímonos cara ao Centro Público Integrado Altamira, en Salceda de Caselas, no 8º día da nosa expedición. Salceda é un municipio situado no val do río Caselas. É coñecido por ser un concello no que se sitúan varios pazos e casas señoriais e conservar un rancho de reis. Ademais de visitar os pazos, tamén damos unha volta pola vila de Salceda de camiño á escola. No colexio de Altamira estánnos agardando os rapaces de Salceda.
Como facemos sempre, antes de gravar, escoitamos as pezas coas que traballaron. San Blas, a cigüeña verás. Os días en xaneiro, medran un peso de carneiro. Abril, aguas mil. Antes, meta que sencilla. A miña mochila é viaxeira, ven da casa a escola e nunca se queixa. Vou a dicir un refrán. Por San Martiño trompo camiño. Chámome Carlos. Está o primeiro beso. Maio Maión, que ten o mellor tizón. La la. Unha nova xornada da nosa expedición finaliza. Todos estamos cansos, pero contentos. Dun chimpo saltamos da cama e dirixímonos a un novo destino. Hoxe imos para Salvaterra de Miño. Salvaterra está situada á beira do Miño, fronte á vila portuguesa de Monzón. Limita ao sur co río Miño e é atravesada polo afluente deste, o río Tea. Na praza do castelo fixéronse fortes os nobres galegos nos enfrontamentos cos seus homólogos portugueses. Estas loitas quedan moi lonxe, xa que na actualidade a apertura da ponte internacional entre Salvaterra e Monzón abriu numerosas portas ao desenvolvemento conxunto. Despois do obrigado paseo por Salvaterra, encamiñámonos ao Instituto de Salvaterra de Miño. O edificio no que está situado comezou a funcionar no 1997. Alí atopamos as aulas e os servizos do centro, mentres que as aulas específicas de tecnoloxía, informática, música están situadas noutras construcións menores. Vaiamos, pois, a escoitar o que nos prepararon os alumnos e as alumnas. Cuidado que a entrada non foi el tempo, eu vos estou marcando o tempo, eu vos estou dando vai, 1, entonces 1, 2, 1, 2, 3, e... Que vos pareceu? Esta vez temos moita percusión, incluso bidóns. Como quedará todo? Imos pro estudio a ver que pasa. Despedímonos do IE Salvaterra e imos xa a descansar. En fin, a expedición dos meniños cantores segue o seu camiño. Mañá cruzamos a fronteira. Comeza unha nova xornada, a primeira escola portuguesa.
Preparamos as unidades móviles e collemos a estrada até Melgaso. As escolas de Portugal van facer as grabacións no seu lugar. En Galicia é máis fácil desplazar os alumnos ao estudio. O ter que gravar en cada lugar de Portugal, o estudio queda demasiado lonxe, pero non vos preocupedes. En Casa de Tolos temos solucións para estes problemas. Tolos estamos, pero pensar pensamos. Ou que pensabades? Xa que os nenos portugueses non poden vir ao teu estudio, levaremos o estudio onde eles. Para iso temos o noso maravilloso estudio móvil. Pero do estudio móvil xa falaremos máis adiante. Estoume a desviar do tema. Por onde íamos? Así, camiño de Melgaso. Melgaso é unha vila que medrou ao redor dunha fortaleza mandada a construir por don Afonso Enríquez, o primeiro rei de Portugal. Toda a zona se caracteriza por unha intensa relación co río Miño e con Galicia. Chegamos á escola EB23 de Melgaso e atopámonos cunha sorprendente estampa. Todos os rapaces están fora das aulas. Que pasa aquí? Rapidamente un dos profesores nos pon en situación. Estáse a realizar un simulacro de incendio. De súpeto aparecen os bombeiros voluntarios de Melgaso nos seus camións. É un simulacro, pero pouco falta para que haxa feridos. En canto os bombeiros establecen un campamento base, recorren a escola en busca de algún ferido. Despois desta chegada tan axitada, por fin coñecemos a Ildefonso Xavier, o profesor de música, que nos leva até a clase na que imos gravar as cancións que prepararon os seus alumnos. Unha vez alí, preparamos a sala e o material necesario e gravamos as pezas. Despois de gravar o audio, tócalle o turno ao videoclip. Plantamos alí a cámara e comezamos. Un pouquiño máis cedo que de costume e aínda algo sorprendidos pola curiosa recepción que nos depararan os acontecementos, imos dormir antes de continuar percorrendo o norte de Portugal. O día número 11 comeza con bo tempo. Así dá gusto coller a estrada. Destino EB23 de Valencia. A vila de Valença do Miño está situada xusto en fronte da cidade galega de Tui. Deste feito recibiu o seu primeiro nome, Contrasta, nome que lle cambiou don Afonso V. A parte máis antiga de Valença está no interior das murallas que datan do século XVII, aínda que as raíces da vila remóntanse á época romana. Hoxe a grabación non se vai facer na escola, senón no Cine Iberia, por ter mellores condicións acústicas. A ver quen fai calar os pequenitos. Que cancións gravaremos hoxe? A ver... Unha vez rematada a grabación, decidimos marchar para as murallas. Alí hai unha bonita vista do río Miño, no que se pode admirar a ponte de Eiffel, sí, o mesmo da Torre de París, construída no 1885 e que aínda se usa. Facemos as maletas e preparámonos para a mañá. Novo día e nova romería, nova etapa. Hoxe imos a Vilanova da Cerveira.
Hoxe tampouco imos gravar no colexio, senón no Teatro dos Bombeiros Voluntarios. Unha vez temos todo preparado, os rapaces comezan a cantar e nós a gravar. Para gravar o videoclip, imos até a escola. Unha das cousas máis importantes cando se trata de viaxar é a comida. Durante a nosa viaxe, estamos a comer en moitas das cantinas dos colexios con todos os rapaces. Que tal se come? Estupendamente. Comeza o 13º día da expedición. Todo está xa listo, así que saímos pro EB1 Lousao Benade, en Camiña, o noso destino de hoxe. Camiña é unha vila situada no estuario do río Miño. Como xa sabedes, gustanos pasear e ver un pouco o que hai pola zona que nos toca visitar. En Camiña subimos até a Serra da Arga, onde se poden ver algunhas das paisaxes máis bonitas do Alto Miño. A Serra da Arga é unha rexión montañosa de grande riqueza natural e humana, ademais de ser a espiña dorsal dunha rexión que divide 4 concellos: Viana do Castelo, Ponte de Lima, Vilanova da Cerveira e Camiña. Nesta serra celébrase unha das romarías máis populares do norte de Portugal, o São João da Arga. Hoxe gravaremos nunha sala anexa á igrexa parroquial. De novo preparamos todo o material. Como xa levamos varias xornadas grabando co estudio móvil e aínda non volo amosamos, imos mostrárvolo. Vela aquí o tedes. Lembrades como funcionaba un estudio de grabación? Pois ben, na furgoneta estaría a sala de control. Ali temos un ordenador e os demais aparatos para gravar. A sala de grabación pode ser calquera espazo. Simplemente necesitamos unha toma de corrente eléctrica e poñemos todo a funcionar nun instante. Gravamos o clip e recollemos todo. Como hoxe foi un día completo, imos pronto para cama a reparar forzas. Xa vai quedando menos para rematar a nosa viaxe. Pero nos afrontamos o novo día ca mesma ilusión do principio. Hoxe o noso destino é Viana do Castelo. Imos gravar os rapaces da Asociación Portuguesa de Pais e Amigos do Cidadán Deficiente Mental da Areosa. Primeiro gravamos a instrumentación, neste caso a cargo de 2 profesores, Augusto Canario e João Ferreira, xunto con Xulio Viana. Despois gravamos os rapaces, que se encargan de cantar. E unha vez rematamos de gravar o audio, que toca? Pois como xa sabedes, gravar o vídeo. Alá imos, a gravar cos rapaces na propia escola o videoclip do tema de Valentín. Unha vez rematado todo, despedímonos e imos dar un paseo por Viana. Nesta vila hai de todo.
dende praias impresionantes até montañas non menos sorprendentes. Subimos dende a praia até a vila e dende ali o Monte de Santa Lucía, onde puidemos visitar a igrexa ali situada. Os días pasan rápido cando estás a pasar ben. Xa rematou o de hoxe, pero nós non facemos máis que pensar no que nos agarda mañá. Día 15. Trofa. Uau! E parece que foi onte cando comezamos. Trofa é o concello máis novo de Portugal. Ali imos gravar o coro Meniños Cantores do municipio da Trofa, un coro que se formou en 1999. A gravación ten lugar na Casa da Cultura da Trofa. A pesar de ser un domingo, os membros do coro, rapaces de varias escolas de Trofa, acoden puntuais para realizar a gravación. Despois dun pequeno paseo pola vila de Trofa, decatámonos de que xa consumimos outro día do itinerario. Decidimos descansar para non desfalecer no último tramo da nosa viaxe. Un día máis que amence, un día máis que nos poñemos en camiño. Hoxe imos até a escola de Río Tinto, en Gondomar. Río Tinto é unha cidade situada na área metropolitana do Porto. O concello de Gondomar é coñecido en Portugal como a capital da industria do ouro e da prata. Unha vez que chegamos á escola, dirixímonos cara á aula de música. Ali é onde se realizará a grabación de 3 pezas musicais que prepararon os alumnos da escola, todas elas tradicionais. Agora toca gravar o videoclip. Decidimos gravalo na quinta de Xao Verde, aproveitando o seu fermosísimo xardín. Despois, co videoclip gravado, recollemos todo e despedímonos. Xa só queda un día e remata a nosa viaxe. Día 16, Porto. Hoxe é o último día, o final da nosa expedición. Imos cara a Porto. A gravación terá lugar no Museo Romántico do Porto. O Museo Romántico é unha reconstrucción dunha vivenda burguesa do século XIX e está situado nun fermoso parque da cidade. A cidade de Porto está situada na desembocadura do río Douro. A importancia histórica da cidade foi recoñecida pola UNESCO ao lle conceder ao seu centro histórico a clasificación de Patrimonio Cultural da Humanidade en 1996. Porto é coñecido como cidade de pontes. Atopamos a Ponte María Pía, a primeira grande obra de Eiffel construída no século XIX e en servizo durante 114 anos, ou a Ponte do Infante Don Enrique, de recente construcción. Hoxe imos gravar o Rancho Folclórico de Porto, un grupo dedicado ás músicas tradicionais da rexión no que tamén teñen cabida os meniños. Con todo preparado e despois de escoller unha das salas do museo para a grabación, comezamos. Durante a grabación de audio, fomos inspeccionar un pouco os exteriores do museo e decidimos gravar ali o videoclip. Os membros do Rancho Folclórico veñen xa vestidos ao xeito tradicional. Unha vez rematado o videoclip e sen apenas mollarnos, despedímonos e volvemos xa para Galicia. Foron moitos días de viaxe, pero valeu a pena. Ao chegar ao Miño decidimos cruzar en barco. Como as unidades móviles aínda non son anfibias, viaxamos no ferry dende Camiña até a Guarda. Unha vez alí, aproveitamos para subir o monte de Santa Tegra, desde onde se pode gozar dunha vista impresionante e dun bo vento tamén.
Aínda que a nosa viaxe rematou, o disco aínda non está preparado. Para darlle o toque definitivo, imos gravar algúns instrumentos extra, e para iso contamos cuns músicos de excepción, amigos nosos que decidiron participar no disco desde que souberon que se estaba preparando. Agora xa temos gravados os instrumentos, pero temos unha idea. Sería moi bonito ter un tema central pro disco, un tema que os meniños de Galicia e Portugal cantasen conxuntamente. Agora hai que preparar unha música e gravala, ademais da letra. Para a música contamos con amigos, e para a letra tamén. Uxía Senlle escribiuna e encárgase de cantala para que os meniños cantores poidan ter unha referencia. Unha vez que temos a voz de Uxía gravada, preparamos unha versión para colgar en internet. Internet vai facer chegar a canción rapidamente aos rapaces. Isto é algo moi importante, porque imos reunir os rapaces de todas as escolas nun punto intermedio moi significativo. O Río Miño. Gravaremos o videoclip na antiga ponte internacional Tui-Valenza. A grabación vai ben, aínda que non sen dificultades. Resulta que a cámara que levábamos para gravar dende o helicóptero colisionou cun obxecto voante identificable, un mosquito. Tal parece que quixera sair no vídeo cos rapaces, non? Non sabemos se era galego ou portugués, se callar era simplemente miñoto. Agora o vídeo xa está grabado. Todo está preparado para a seguinte etapa, a postproducción. Aquí onde se preparan os vídeos, as cancións e as voces en off para poder ser incluídas no CD e máis no DVD dos meniños cantores. Tamén é nesta etapa cando se prepara o deseño do libro e a portada. Até aquí chegamos. Rematou o percorrido deste Como se fixo meniños cantores. Comezamos buscando as similitudes entre Galicia e Portugal no campo musical. Despois de escoitar todo o que gravamos e que está no CD, non creo que poidan quedar moitas dúbidas da proximidade existente entre ambos povos. Ademais, puidemos comprobar a paixón dos rapaces pola música e o moito que disfrutan con ela. E iso é o máis importante.
Se os meniños cantores continúan xuntando as súas voces, poderemos disfrutar dun futuro moi interesante para a música feita tanto en Galicia como en Portugal. estaba na peneira, eu estaba peneirando, eu estaba no namoro, eu estaba namorando.
tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. Lá na Serra do Teixeira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, E eu e ela na peneira, tava na